explotación ecolóxico de ganadería bovina no concello de Monte de Ramos. Ahora mesmo conto cunha superficie en produción dunhas 140 hectáreas e 100 cabezas de gando en total, entre vacas, becerros e novillas. Comecei fai 9 anos con 6 vacas. Como foi a miña trayectoria? Pois eu creime nun pobo do concello de Monte de Ramos, que se chama Alaza, un pueblo pequeno, e descendo de familia gandeira, posto que meus pais tiñan gando, os meus avós tamén, os antepasados tamén, o sea, de ganadero de sempre. De pequeno axudaba na labor do campo como rapaz que era. Antes vivíase de outra forma, mellor ou peor, pero de outro xeito. As explotacións eran máis pequenas, había moita máis xente tamén nos pueblos, traballaban as terras sin apenas maquinaria, a man, basicamente, e era un traballo máis duro. A todo isto parecía que non estaba ben visto o traballo no campo, como se solamente vivise e traballase nela a xente sin estudios ou con poucos recursos, pero non era certo. Pero meus pais quixeron que estudiase e buscase un porvir mellor que o que le levaron. Entón, eu formeime na rama da automoción e estuve traballando nese sector. Primeiro en Vigo e despois voltei para Ourense. En Vigo estaba moi a gusto, unha cidade que me acolleu moi ben, pero botaba en falta o contacto coa natureza, co medio rural. Estando ali, pensei en incorporarme ao medio rural con un proxecto moi ambicioso, co cal me traballaba moito a cabeza para que fose adiante, que consistía en montar unha explotación de vacún de carne en extensivo, con naves, cierres, produción de alimento propio, erva e cereal, aumentando a base territorial, que había pouca antes. E vender directamente ao consumidor, dependendo un mínimo de terceiros, con un manexo cómodo. De feito, solicitei a incorporación daquelas e veume aprobada. O financiamento bancario tamén, pero non tivemos apoios suficientes e renunciei a ela. A idea que eu tiña quizá lle parecera algo demasiado grande a miña familia e sempre pensaron que se vivía mellor fora do campo. Cando tes unha idea en proxecto e tes apoios, non só económicos, sino tamén morales, moi parece que tes ánimos e forza para seguir e tirar adiante, pero se non é o caso, pois anche dudas é máis difícil. Entón, o caso é que renunciei a ele e seguín ali en Vigo. Despois, ao cabo de 8 anos, por motivos persoais, volvín para Ourense para traballar no sector das enerxías renovables e despois máis tarde na automoción outra vez. Cando voltei para a automoción, meus pais xubiláronse e quedáronse con 12 vacas, que repartiron entre meu irmán e eu, 6 cada un. Eu vivía en Ourense, a 40 minutos da explotación, e non iba todos os días alá porque meus pais eran moi hábiles, para seguir activos, pois encargábanse eles de atendelas, como fixeron ata a xubilación. Despois, un ano máis tarde, saliu un modelo de incorporación ao medio rural de forma parcial, que estaba destinado a xente que tiña outra actividade e ao número pequeno de animais. Eu daquelas tiña 6 vacas, traballaba noutra actividade, entón era unha opción que se me aceitaba bastante ben. Así que solicitei a incorporación. Fixen un curso de formación en Monforte de 250 horas e veume aprobada. Iso foi no 2015. Sen deixar de traballar na empresa, fui vivir ao pobo e afrontei un novo reto, que era o de apostar polo rural e seguir co legado da miña familia. Entón, derme unha axuda de incorporación duns 13.000 euros que invertín todo na compra de animales. E non foi todo fácil, a verdade é que non. Ao principio, fun a Asturias, porque daquelas comprábase mellor de precio os animais que aquí. Non sobraban os cartos, a verdade. Entón, trouxen 15 vacas, eso foi en marzo. A noites estaban frías, os animais saliron nun camión pola mañá, dali de Asturias, e chegaron pola noite. Entón, non eran dóciles. Descargámolas fora, viñan sudando, houve neumonías, contratempos, a unha baixa tamén. O seguinte día, tamén con moito traballo, prendémolas para que se adaptasen a nós e amansalas un pouco, pero nada, unha vez que se soltaron, seguiron sendo ariscas. Con todo isto, diño un cambio a forma de traballar na explotación, que o meu traballo tamén me costou, a verdade é que sí. Meus pais tiñan a explotación en semi-extensivo e o becerro sempre dentro da corte. Os cierres eran máis sencillos porque ao cambialas todos os días dun sitio para outro non eran tan necesarios. Había bastantes parcelas, pero moitas eran pequenas, aunque estaban tamén xuntas, pero eran pequenas
e outras non se aproveitaban, porque non había tanto gando. Cando eu dixen que os animais iban estar todo ano fora, nacer e criarse, pois, bueno, casi me custou a herencia. Meus pais custou entendelo, pasaron algo mal. Incluso me dicían, había de quedarte fora a dormir. Pero, bueno, a súa razón tiñan, pero, bueno, co tempo acabaron dando má razón. Depois xa me dicían, dá gusto ver como corren e xogan os becerriños. O primeiro ano contratei tamén con Agroseguro un pack full equip para estar coberto ante casi calquer situación. Estaba empezando e tampouco quería ter moito riesgo. O caso é que era carísimo e non tuve que botar man del. Así que o segundo ano solamente contratei o servicio obligatorio de recollida de animais, por senón era un pastón. E menos mal que era obligatorio, porque ta mala sorte que ese ano tuve 10 baixas, 10 mortes. Daquelas, a explotación costaba dunhas 20 vacas, e, bueno, foi un ano malo. Pero, bueno, había que seguir e aprender dos fallos. Desas baixas, parte dela foi por culpa de neumonía nos becerros. Entón, comecei a vacunar. Porque, bueno, no medio rural non todos son ganancias, cando non é unha cousa é outra. O bo que tiña eu é que ao traballar noutra empresa, pois contaba con outros ingresos mensuais que me permitían seguir adiante. Cando eu non estaba presente, meus pais botábanme un ollo tamén aos animais, que iso valía moito. Adaptei a explotación á nova forma de traballar. Comecei facendo un pequeno cierre cunha manga de manexo pegada á nave que xa había. Despois, bueno, no día a día vas vendo os fallos e as necesidades. O que tiña claro é que quería manexar a explotación dunha forma cómoda, con menor número posible de persoas e reducir ao mínimo o estrés dos animais. Recordo, cando empecé, que precisaba avisar un montón de xente para manexalas. Aquilo parecía unha feira. Eso era tremendo. A día de hoxe, unha persona sola daría manexado toda a explotación, sen gran esforzo. Pero, bueno, sempre mellor dúas que unha. Pero unha daría. Bueno, fixemos máis cierres, anexos ao primeiro. Foi pena que non trouxen fotos dese de paso a paso. A verdade é que anduve algo liado, pero hai un cambio tremendo do principio a ahora. Adaptei a manga tamén dunha forma máis cómoda e menos riesgo, porque o riesgo ao manexalo tamén é importante. E despois, pouco a pouco, compramos fincas, cambiamos parcelas e agrupámolas para conseguir mellor aproveitamento. Sacamos paredes, cerrámolas, dotámolas de auga e de abrigo, puxemos en uso parcelas que non se aproveitaban, fixemos pistas, cierres con mangas de manexo dentro das parcelas grandes, fixemos un cebadeiro cómodo con patio exterior na antiga nave da explotación, con moito traballo, a verdade é que sí, pero, bueno, con ilusión. Fun aumentando o número de animais. Cada ano deixaba algunha femia para nais, e cando vendía algunha que era bella ou xa non valía por algún motivo, pois compraba o doble das que vendía, e así fun aumentando, pouco a pouco. Nun principio non conto aumentar moito máis, posto que a superficie é a que é. Hai anos bons que mantería máis animais, pero outros anos que non ven tan bons, pois todo compre. Fixen a conversión a ecolóxico porque vía que casi cumpría todas as condicións que pedían. E nun futuro moi lonxano estaba encamiñado a iso. Ademais, as axudas, as subvencións son algo maiores. Pero, bueno, tamén é certo que sabe máis caro producir. Pienso, abonos e demais. Ahora mesmo teño 3 lotes que nun futuro conto que volvan a ser 2, máis cómodos de manexar. E, bueno, queda moito por mellorar, por facer, pero, bueno, pouco a pouco. Todo isto fíxeno coa axuda, en maior ou menor medida, de meu irmán e meus pais, senón un solo non daría. Durante este tempo, seguín traballando na empresa na que estaba, que me aportaba financiamento, entre outras cousas, que era moi importante para dar avanzado. Pero, bueno, sacaba moito tempo. Tamén é certo que varias veces pensei en abandonar a explotación, basicamente por falta de tempo e por trabas no día a día. Pero dá pena abandonala despois de tanto traballo, tempo e inversión metida aí, porque foi moita. Finalmente, neste mes de setembro, optei por deixar a empresa na que estaba, solicitei unha excedencia e decidín apostar pola ganadería Casa Laza, posto que cos 2 traballos non me deixaban nin siquiera tempo libre nin para un café, que tamén é algo necesario. Un café cos amigos ou con xente. Ahora, teño máis tempo para dedicar á explotación, aunque parece que os días siguen tendo poucas horas. Non sei, será o cambio climático. Bueno, por certo, tamén traballo co ferro, coa madeira, coas pedras, teño un montón de proxectos tamén pendientes. Para rematar, pois, nada, animo a toda a xente que lle guste o rural a que loite e traballe por el.
que ten moitas cousas positivas. Bueno, invito a todos os que queirades a vir visitar a ganadería Casa Lázaro. Bueno, tiña unha página web Sí, tamén estuve que... pasando fotos mentre tú falabas. Temos un vídeo aí pequeno abaixo, que así por encima de parte das parcelas. Ahora aumentouse un pouco, ainda non está actualizada, pero tiña que porme a que tiña algo máis tempo. Está por aquí? Sí, máis abaixo. Debe ser aí. Isto? Sí. Hai que baixar o mellor volumen un pouquinho, porque... Esta é unha das zonas que... Bueno, no, este é un... Tiña moi ben adaptadas, a verdade é que era bo velo, que igual que Mario, se non as ves, con solo silbarlle, eso parte como a nenos. Veñen, pero todas a galope. É curioso... As pastillas, non? Adapteinas, sí. Empecé a adaptarlas desa forma. Cando, ao principio, cando querían cambiar de finca, esperaba que tuveran algo de fame, non, que tuveran ganas de cambiar. Entón, ao cambiarlas, silbáballe. Un silbido... Non, distinto a como chama dos casas. É un silbido distinto, non? Entón, cada vez que as cambiaba, pois silbáballe. Cada vez que algo bo, silbáballe. Cada vez que daba taco, silbáballe. Entón, despois, adapteinas a eso. Unhas foron levando as outras. Non sei onde te lo vídeo. Non te encontro. Debía ser ese, penseu que... Os tacos é algo normal. A ver... Antes estábamos en inicio, non? Non mellor é ese que está cargando. A explotación é pequena comparado cas que hai por a miña zona, porque ali é zona de ganaderos, entón non é demasiado grande. Tamén en ecolóxico suelen ser máis pequenas, porque a carga gandeira é moito menor. A superficie é importante, nós ahora sobre 140 hectáreas, que delas son en propiedad, que é bastante superficie. Bueno, todo traballado. Os animales Cantos animales tes? Hoxe hai 100, 101, entre grandes, pequenos e demais. A superficie ten hectáreas propias? Sí, en propiedad. O sea que as fodas estedes comprando? Sí, fomos. Xa dos antepasados xa foron heredando. Bueno, o que fixemos foi cambios, unímolas e fixemos extensións grandes. Ese é o volumen que... Ai, Dios. Dura hora e media, tampouco é moito, que... Que non sei se baixa isto, Que non lle deu baixar o volumen. Perdón. Hai que aguantar así. Perdón, é que... Aí. Volvemos a poñelo. Que se desmadrou isto. Pois todo non é, pero casi todo o que se ve por aí é... Aí mesmo hai 50 hectáreas. Xuntas hai... Teño divididos entre zonas para cambialas para o manejo. Teño cierre común para as parcelas, para poder manejalas e demais. Aí corren porque... Polo dron. O dron... Non lles gusta nada. Xusto un amigo dixe que viñera e dixe non me asuste moito que unha está a punto de parir e dixo, non te preocupes. Xusto... Asustanse moito. Pero bueno, é unha boa forma para xuntalas, sabes? Ahora está mellor, hai paredes que sacamos e fixemos máis parcelas unidas. Estamos a entre 1000 e 1100 metros aí. O pueblo está a 1000, eso é
na pista dos eólicos, depois está aí debaixo. Buen conductor, ¿eh? Sí, xa están puto ya algunha vez, pero bueno. Sí. Sí, é a verdade. Bueno, está algo máis cuidado, eso aumentamos xa algo, eso foi creo que 2 anos. Desde aquela fixemos ainda ben obras. Desde do vídeo ainda fixemos máis obras, aí na nave fixen un cebadeiro, un patio exterior, o sea, ainda está algo cambiado pa mellor. Pero bueno, é para que virades a zona, o entorno onde está a ganadería. Non me interesa que estea moi gorda para poder correr, porque Claro, están gordos. aí tiña sobre 80 máis ou menos cabezas. Xa debe estar acabando. Esa é a nave da explotación. Xa se acaba. Moi ben. Bueno, nada máis, así Pues foi moitas gracias. a cuarta Bueno, pues ahora vamos a ir a pausa café. Despois, cando voltemos, pues retomamos